Boa noite, son Luís Gallego, nacín en Galiza, na zona interior da provincia de Lugo. Teño 24 anos, formo parte da Armada Española, son mariñeiro. Para min o significado de estar de casa é moi complicado, xa que traballando na Armada Española, sendo mariñeiro, pois a verdade é que boto moito de menos a miña casa e a miña terra, aínda que viaxe moito durante todos estes anos que levo sendo mariñeiro. Pois a verdade é que acórdome moito da miña casa, lémbrome moito dos meus pais, da miña familia, que son moi importantes para min. A verdade é que penso moito na miña terra. Teño moita morriña por Galicia. A verdade é que boto moito de menos o lugar onde nacín, a verdade. Unha das cousas que máis boto de menos é os xantares que teño coa miña familia. Comemos moito, comemos pulpo á feira, que é un prato moi típico da nosa terra. Que consiste en un polvo cocido nunha pota de cobre. Tamén botámoslle cachelos, que son as patacas que están cortadas en varias pezas, e tamén pimento picante e un pouquiño de aceite. A verdade é que boto moito de menos eso, porque a miña nai faino a verdade é que é o mellor do mundo. E ademais diso, botome moito de menos as súas terras verdes, cheas de herba, as súas vacas e os seus pastores, que son moi típicos de Galiza. E a verdade é que, aínda que este moi lonxe da miña terra a maior parte do tempo, Galiza sempre será o lugar onde nacín, e a verdade é que penso todos os días e a todas as horas en Galicia.